Ola, eu chamo-me Alicia, e este é a miña compañeira Alba. E hoxe vamos falar sobre os castros e os castrexos da antiga Galicia. Os castros eran antigas cidades fortificadas, que na actualidade atópanse nunha ampla zona da Península Ibérica, pero algúns castros dos máis coñecidos e máis importantes atópanse en Galicia, nas Rías Baixas. O home viveu nestas terras séculos de prehistoria. Hoxe en día podemos seguir os seus pasos e volver a reconstruir a como era a súa vida grazas a este tipo de vestixios. Na maioría dos castros había unha planta circular e os seus teitos estaban feitos de palla e barro. Principalmente utilizábanse como vivendas ou dormitorios. Fixándonos nas estruturas dos castros, podemos situálos nun sitio onde había fosos e murallas de pedra para protexelos, e situados onde a costa, no interior ou nas montañas. E xa está. Moitas gracias, espero que vos gustase e con isto poderedes aprender un pouco máis dos castrexos.